María del Pilar Fernández, a condenada polo dobre accidente mortal en Palmeira, está en busca e captura para o seu ingreso en prisión. Ten o seu domicilio en Toledo, onde xa tería que ter accedido ao cárcere para cumprir a condena de 12 anos e medio. Hai que remontarse ao 26 de decembro do 2022 para coñecer a primeira sentenza contra María del Pilar Fernández, a acusada do accidente mortal en Palmeira no 2019 e que levou por diante a vida de Sara Lampón e Abraham Muñiz. Naquel momento foi condeada a 12 anos e medio de cadea, decisión que recorreu sendo desestimada polo Tribunal Supremo. Só faltaba que a muller ingresara en prisión, pero o xulgado non conseguiu contactala, polo que este xoves se cretou a súa busca, captura e ingreso no cárcere. A condenada reside actualmente na localidade toledana de Illescas, algo que descoñecían as familias dos falecidos, que levan dende o 2023 agardando este ingreso en prisión. O xurado popular encargado do caso considerou unha culpable por unanimidade do sinistro, acordando que tomou a curva invadindo o carril contrario. Aseguraron que actuou con desprezo sobre a súa vida e a de terceiras persoas, ademais de baixos efectos do alcohol e unha velocidade de 130 km por hora. Ademais da pena de cárcere, súmase a inhabilitación absoluta durante o tempo que dura a condena e a prohibición do dereito de conducir nos vindeiros 8 anos. A acusada deberá tamén facerse cargo das costas procesais do xuízo, incluindo as da acusación particular.